Os propietarios dos comercios que venden produtos non esenciais estanse tamén a ver moi afectados por estas novas medidas. Teñen que pechar como máximo ás 6 da tarde, tamén outros establecementos como peluquerías ou centros de estética. Onte falábamos das repercusións que terían as medidas que entraron en vigor para o sector da hostalería. Hoxe acudimos a outro dos sectores que verá reducida a actividade, o comercio non esencial e dentro del os centros de estética e peluquerías. Ás 6 da tarde pechaban os comercios, tanto tendas de roupa, librarías, zapaterías como centros de estética. Todos eles deberán durante as próximas 3 semanas reducir o seu horario habitual. Se para algúns comercios o peche dos bares supón que merma a afluencia de xente, para os centros de estética este cambio de horario é un problema, segundo algún deles. Pois pareceme mal, porque xa as cousas están como están, cerrar ás 6, pois a mellor a partir das 6 ainda tiñas algunha clienta, o que indica que non a podes atender. Entonces xa están todo moi mal, e vamos, non sei como acabaremos, a verdad. Para outros, o horario de peche non sofre grandes cambios, pero co que sí afirman que non están de acordo é que xente dos concellos limítrofes non poidan acudir a recibir este servizo Carballiño cando nos seus municipios non contan con esa opción. Pois, claro, a ver, a asistencia ao centro de todos os clientes baixou considerablemente, unha porque a xente ten medo, lóxicamente, logo o cierre das 6 da tarde, bueno, non nos afecta moito porque nós xa cerrábamos ás 7 e damos servicio ao mediodía, polo tanto, as horas están máis ou menos cubertas e se temos que abrir antes, pois tamén abrimos antes. O dos cierres perimetrais sí que nos afecta máis, tampouco chego a entender porque alguén de San Amaro, ou de Leiro, ou de Maside, ou de Irixo, ou de Cea, que nos seus povos non lle dan este tipo de servicios, non poidan asistir a un centro de estética con unha cita, con todas as medidas de seguridade que temos que adoptar, bueno, que intentamos que sexan centros o máis seguro posibles, no que o cliente está solo nunha cabina, independiente, non se mezcla con nadie, non hai unha sala de espera. Entón, bueno, o do cierre perimetral sí que non o chegamos a entender, quero dicir, alguén pode entrar a un banco, sacar diñeiro nun caixeiro, tocar, e non pode vir aquí con as medidas de seguridade. Bueno, terémonos que adaptar e bueno, darlle o mellor servicio que podamos aos clientes que queiran vir.